tierra que nos viu nacer. Séculos de historia non se poden esquecer. Que non, ninguén pode reprimir a un pobo por rexurdir, a un pobo cunha cultura, a un pobo por parir. Nacimos nun lugar pequeno, anxado e algo aillado, pero iso non dá dereito a obrigar a falar o que non queremos. Nacimos nun lugar pequeno, anxado e algo aillado, pero iso non dá dereito a obrigar a falar o que non queremos. Rexeitamos este decretazo porque non garante que os estudantes finalicen cada etapa educativa coas destrezas lingüísticas tamén en galego. Porque é unha proposta feita de costas da sociedade galega. O presidente da Xunta sabe que non conta con ningún consenso do profesorado, o estudantado, as familias e da sociedade en xeral para este decretazo. Porque a aplicación deste decreto suporá enfrontamentos nos centros. A Xunta fai deixadez das súas funcións e traslada o problema aos profesores, aos estudantes e ás familias, que serán parcialmente consultadas, ben tendo en conta só o criterio da maioría, sen que se saiba que pasará coa minoría que se sinta perdedora, ben dando unha opinión cada 4 anos, o que significa que uns pais darán a súa consideración sobre a educación das fillas e dos fillos dos outros. Porque este decreto vulnera leis básicas aprobadas por consenso e tratados internacionais de dereitos lingüísticos. O decreto que o goberno galego quere impor unilateralmente vulnera a letra e o espírito da Lei de Normalización Lingüística nos artigos 12 e 13, así como a Carta Europea de Linguas Regionais e Minoritarias, artigo 8. Só utiliza o inglés para camuflar propagandísticamente o ataque contra o galego. Na verdade, os departamentos de inglés non teñen un esforzo real para mellorar a aprendizaxe desta lingua e mesmo se recortan os recursos para a formación do profesorado e se reduce o número de profesores e de profesoras das escolas oficiais de idiomas. Fronte a imposición unilateral de Alberto Núñez Feijóo, as comunidades educativas e o conxunto da sociedade galega reclamamos que se escoite a nosa voz. O presidente da Xunta debería lembrar que o decreto aínda en vigor contou co respaldo dos sindicatos que representan ao 90% do profesorado, a inmensa maioría das AMPAs, todas as organizacións estudiantís e todos os movementos de renovación pedagóxica con actuación en Galiza. O seu decreto contra o galego, ao contrario, non xera máis que rexeitamento e preocupación. Entre todos pararemos o decreto. Herdeiros dunha dictadura cultural, fomos as víctimas dun ataque brutal contra o noso. A lingua mantivémola calando yo cacique, falando pedo lume só, a lingua baixa pique. Pues toma, escoítanos, non nos calaremos nin de broma. Toma, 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 Dios que te crío en galego, se mola hecho que hai. Paco Vázquez eres un julai, non jodas con Arteijo, Rianjo, Sanjenjo, Pipero, La Guardia, órdenes, Buen Muerto, Puerto Sin, Puerto Son, dime cantos son. Son 1, 2, 3, 4, 600 anos de represión. Non hai acordos nin consensos factibles que non partan do que conquistamos até agora. Concretado no Plan Xeral de Normalización Lingüística e no Decreto 124/2007 de uso e de promoción do galego no ensino, aprobado primeiro por unanimidade no Parlamento galego e o segundo por consenso moito máis amplo que poden conseguir estas bases. O conselleiro ten que saber que non vai haber decreto posible que evite que o profesorado que até hoxe impartiu as clases en galego deixe de facelo. E vemos tamén o paro, como antes comentou ben o compañeiro Anxo Louzao, é prácticamente unánime nas comunidades educativas, no ensino público non universitario, pero tamén que hai que salientar de novo o protagonismo dos estudantes, como a inmensa maioría das xuntas de delegados dos institutos do noso país se posicionaron libremente contra este decretazo en defensa do dereito a podermos vivir no noso idioma. A verdade, non sei moi ben que facedes aquí. Mirade ao vosso redor. Cantos extremistas, canta xente ensimismada
canta xente acomplejada, canta xente que levantades muros a Galiza defendendo a vosa lingua, canta xente que viñestes tristemente coaccionados, que non sabíades ben a onde viñades, canta xente que coaccionastes os vosos compañeiros e compañeiras para que viñesen. E así todo, estades aquí, a pesar desas declaracións insultantes por parte dos representantes do goberno galego. Un goberno serio, un goberno responsável, un goberno cívico realmente pode facer declaracións como estas, insultando os que non facemos nada máis que defender o noso dereito básico a aprender a nosa lingua, o noso dereito básico a podermos vivir no noso propio idioma. No caso de que non escoiten as comunidades educativas, no caso de que non escoiten a sociedade, chamaremos a desobediencia a este decretazo, porque desobedecer este decreto significa obedecer o estatuto, significa obedecer a lei de normalización lingüística, significa obedecer a Carta Europea de Linguas Regionais e Minoritarias, significa obedecer os consensos aos que chegamos entre todas e entre todos, e aí imos estar. Esta vai ser unha loita seguramente longa, porque estamos ante un goberno que se nega a escoitar o que é a voz unánime da sociedade galega, pero unha loita na cal non podemos desfalecer. Mirade ao vosso redor, hai moitísimas razóns, máis razóns que nunca, para defendermos o noso idioma, porque tede claro, temos que ter ben claro que a nosa é unha loita lexítima contra ninguén en defensa de todas e de todos, algo que nos beneficia o conxunto da sociedade. Mirade ao vosso redor, collede forzas, porque temos unha longa batalla por diante. Agora ben, queremos que o goberno escoite, que retire este decreto. De nós depende, este decreto ímolo tombar. Viva Galiza, viva a lingua galega. Unha lingua se ama, non imponse. E é así, señoría, e é así. Os que non amana a queren impoñer. Nós, como amámola, non queremos impoñer. Porque se impuxéramola, flaco favor faríamoslle. E é así, señoría, e é así. Non é máis como a cuestión de cordialidade, de amabilidade. Fale vostede de castelán, hombre, no hable usted gallego. Deje el gallego para las vacas, hombre, hable usted castellano como yo. Queremos sustituir los equipos de normalización lingüística por academias de Home English. ¡Gracias! Home English, sí señor.